Póñense en marcha, están preocupados e queren solucións. Falo dos empresarios da Estrada convocados xa para mañá para unha xuntanza dende a Asociación Comarcal de Empresarios. Saúdos, señores, moi boas noites e, obviamente, a nova do día. Un día marcado unha vez máis pola situación de crise que se sigue vivindo e que se sigue arrostrando a través prácticamente de todos os eitos da vida social e económica, e os empresarios da Estrada queren de alguma maneira respostas. Por eso, esa xuntanza na que analizarán polo miúdo a situación que se está vivindo e as posibles solucións. Agora lles contaremos detalles, pero como cada día, invitámolos a acompañarnos neste percorrido pola información local e comarcal, aquí en Estrada Televisión. Saúdos, principiamos de inmediato, será cos nosos titulares. A petición de uns socios ou dos empresarios que son socios en esta asociación, pois pediron que se fixera unha reunión porque, en fin, querían comentar algúns problemas que hai respecto a isto da crisis. Entonces, pois, creo que o noso deber é convocala, escoitalos e ver se desde a propia asociación pois se pode facer algo. Ben, pois, feito o reconto anual do número de consultas realizadas no Centro de Información ás Mulleres durante o ano 2008, podemos concluir que foron un total de 602 consultas, das cales 561 foron o total de persoas consultantes. Entre elas foron 496. A unidade compónse da desordénome amor e do punto único do centro dos abrazos. Abraza a desorde das ideas e sei que a unidade se compón. A unidade compónse da desorde. Os empresarios da Estrada queren solucións, sobre todo diante de unha crise que aínda se promete será máis dura neste ano e incluso no vindeiro ano. Por lo tanto, queren solucións e ao mesmo tempo buscan alternativas. Esta mesma tarde falábamos co presidente dos empresarios estradenses, Gonzalo Figueiras, era vía teléfono, non se atopa na Estrada, e contábanos os detalles desa xuntanza que terá lugar mañá, e tamén contábanos, entre outras cousas, a preocupación que ten o sector empresarial e, por suposto, o do moble, no que el é tamén membro destacado en canto á situación económica que se está vivindo. Bueno, pois a verdade é que, aparte de que aproveitaremos para informar da marcha da propia asociación, pois a Asamblea Xeral vai a celebrar no mes de marzo, pero en calquer caso a petición de uns socios ou dos empresarios que son socios en esta asociación, pois pediron que se fixera unha reunión porque, en fin, querían comentar algúns problemas que hai respecto a isto da crisis. Entonces, pois, creo que o noso deber é convocala, escoitalos e ver se desde a propia asociación pois se pode facer algo, sobre todo transmitirlle a aquelas administracións, cando falamos pois en axuda da propia administración, tratar de buscar unha solución, porque, en fin, eu creo que é un momento complicado, por lo tanto creo que a asociación pues debe estar ao lado dos empresarios para intentar axudalos en todo aquilo que poida, ainda que non pode ser moito, pero bueno, creo que sí, a través de transmitir as propias administracións ou calquer outro problema, pois intentaremos asumir todo aquilo que seamos capaces. A xuntanza será mañá mércores, non? Si, a xuntanza será mañán pola tarde noite,
e logo despois, unha vez que escoitemos aquelas peticións ou aquelas proposicións que fagan, pois analizarémolas e levarémolas a aqueles sitios a onde teñan que ir, non? Hai que salientar, por exemplo, a situación que se vive no propio polígono de Toledo, donde o propio alcalde recoñecía a imposibilidade de, por exemplo, que algúns empresarios poidesen ceder ou alquilar as súas naves. Bueno, eu creo que ese é un dos problemas, sobre todo en algúns sectores, é un dos sectores que eu máis coñezo, que é o do moble, porque estou metido en el, pois a verdade é que os empresarios están a facer un gran esforzo tratando de aguantar a xente, os traballadores, porque ademais iso é bo, porque se o traballo viñera en pouco tempo, pois non te podes desprender deles para despois poder seguir cumprindo co traballo, pero en calquer caso, se a situación chega a límites, pois habrá que mandarlos para casa, e eu creo que está no ánimo de todos os empresarios da estrada de non mandar para casa a nadie, pero cando as cousas se poñen que non hai solución, pois non queda que para dúda que é o que hai que facer, pero en calquer caso, pois vamos a intentar a ver, o máximo que sería aguantado de se isto empeza a salir, polo menos empezar a salir da crisis e poder salir adiante, senón a verdade é que a cousa pois está bastante complicada e non é fácil buscarlle unha solución. Cal sería un pouco, non sei, polo que vostedes falan, cal sería un pouco as liñas maestras para empezar a vislumbrar un futuro un pouco menos dramático como que ahora mesmo temos? Bueno, eu creo que un dos problemas que todo o mundo ten na mente é un dos créditos. Sabemos que desde que a banca cerrou, pois moitas empresas que aínda que estaban traballando regularmente, pois non é fácil subsistir sin axudas e créditos e renovación de pólices, entre outras cousas, pero ao mesmo tempo, pois con iso tamén veo a escasez de traballo e, lógicamente, aí xa é moito máis complicado, porque eu creo que se vai habendo traballo todavía te vas enfrentando, pero se o traballo escasea, pois a verdade é que pouco tes que facer. Pero, bueno, en calquer caso, eu creo que un dos problemas graves é, pois eso, que son as líneas de crédito, que están trancadas dunha forma que é imposible subsistir. Todo o mundo sabemos que as empresas é imposible tirar adiante tal como están os pagos hoxe en día, pois continuar se non hai axudas. Axudas que van a pagar os propios empresarios. Nadie está a pedir que se lle dea nada regalado, pero en calquer caso foi algo que todo o mundo tiña acción a líneas de crédito e agora cortanlles e, lógicamente, pois é imposible continuar con esta situación. Entonces, pois a ver se facendo un conxunto entre a propia asociación ou hai algunha comunicación con algúns bancos ou algo para que intenten ter un pouco máis de confianza, o mismo que tuveron hasta agora. Eu creo que hasta agora todos os empresarios foron cumplindo o que non se pode deixar tirado. Mentre daban diñeiro se lle prestaba e agora parece que todo o mundo quere deixar a sorte de Dios, e, por lo tanto, creo que as cousas tampouco deben ser así. Bueno, pois unha última cousa, quedaremos moi pendentes do que aconteza nesta xuntanza, sobre todo das conclusións que delas se deriven, pero unha última cousa máis específica polo sector do moble, un sector que está padecendo especialmente na estrada tamén a crise neste momento. Sí, eu creo que vamos uns anos atrás que todo o mundo decía que había que poñer ao día, que había que invertir en diseño. Eu creo que houve empresas que arriesgaron moito, tanto en tecnoloxía como en diseño, pero claro, cando non hai traballo podes invertir no que queiras, e ao final para as inversións, pero se non hai ventas, dá igual o que te modeleices. Entón, polo tanto, vamos a esperar a ver se hai unha solución, senón a verdade é que así creo que é algo preocupante, é algo que nos preocupa a todos en xeral, non? Porque sabemos que se hai empresas que cerren ou que reduzan personal, lógicamente, pois eso significa menos consumo, e, por lo tanto, se hai menos consumo, desde logo, pois hai menos beneficios para que a xente poida comprar e estar ao día, non? Por lo tanto, eu creo que vamos a intentar a ver que é o que se falla, senón, pois, a ver, eu creo que habrá que intentar buscar unha solución e tratar de salir adiante. Cando hai crisis hai que arrimar o ombro, como se di, pero eu creo que a administración tamén ten unha responsabilidade e, por lo tanto, vamos a ver, porque sabemos que empezaron a salir axudas, pero de momento só salieron no papel, é dicir que mentre non se empecen a facer efectivas, pois tampouco ten sentido. Por lo tanto, eu creo que hai que tratar de reclamar e que apurar que se esas axudas están aí, pois que se empecen a ver plasmadas nos empresarios.
No capítulo municipal achegámonos hoxe a un balance. É o balance de actuacións do CIM, do Centro de Información á Muller. Un balance de actuacións que fala de aumento de traballo para o CIM, e iso non son nunca boas novas, e tamén unha situación que analizaba para Estrada Televisión a coordinadora do CIM, do Centro de Información á Muller, Margarita de la Calle. Ben, pois, feito o reconto anual do número de consultas realizadas no Centro de Información ás Mulleres durante o ano 2008, podemos concluir que foron un total de 602 consultas, das cales 561 foron o total de persoas consultantes. Entre elas foron 496 de mulleres e 65 de homes. O perfil maioritario das mulleres que asisten ao CIM están entre os 36 e os 55 anos, están casadas, teñen estudios primarios realizados, cunha media de 2 fillos, residen no casco urbano e están desempregadas, ben porque traballan no fogar ou porque non encontran un traballo de forma activa. Dentro das mulleres que si traballan, a maioría están incluídas no sector dos servizos. E os ingresos medios en torno aos 600 euros mensuais. A maioría destas consultas chegan ao CIM a través de outros servicios públicos. Referente ao tipo de información consultada, 302 son da área xurídica e 300 das demais áreas que corresponden á área de emprego, área de recursos e área de atención psicolóxica. Dentro da área xurídica, a maioría márcase dentro do dereito de familia, das cales pódese decir que corresponden ao 32%. E outro 31% que tamén é a maioría é sobre solicitudes de xustiza gratuita. Dentro do dereito civil produciuse un incremento con respecto aos anteriores anos e o maior número de consultas realizadas baséanse en torno á información sobre o divorcio. Antes, a maioría deste tipo de consultas eran sobre as separacións, pero ahora, debido ás reformas legais que existen desde o ano 2005, enmarcanse xa dentro de que o divorcio. O que quere dicir que si existe unha información para todas as mulleres de que actualmente podes acceder ao divorcio sin pasar pola previa separación. En canto á área de recursos, o máis consultado son as axudas económicas en xeral. Despois, a maiores, están as específicas para mulleres maltratadas, que tamén se realizou un número elevado deste tipo de consultas. E na área da atención psicolóxica existe unha equiparación entre as consultas realizadas por problemas de parella e os problemas cos fillos. Un gran número de consultas tamén corresponde a problemas, a tipo de depresións, de ansiedade en xeral, e despois por síntomas secundarios a situacións de violencia. Neste senso, o tipo de atención repártese entre realizarse un diagnóstico, despois unha terapia e un seguimento, e finalmente unha escoita activa ou un apoio na toma de decisións. Co cal podemos concluir que no ano 2008 a estadística de consultas realizadas no CIM incrementouse considerablemente respecto aos anos anteriores. Mantemos páxina municipal para chegarnos nesta ocasión a un concerto. Xa lle vimos anunciando, nestes días será un concerto de cámara, e del falaba de novo hoxe o concelleiro de Cultura, Manuel Samartín Novelleiro. O proxecto desta comparecencia para presentar o concerto que se va dentro do ciclo de música de cámara, que se vai a celebrar o venres, día 16 de xaneiro, ás 9:30 da tarde, no Teatro Principal da Estrada, e que nos vai ofrecer o grupo Ensamble Vigo 430, que dentro do que é música de cámara é do mellor que se pode traer hoxe en Galicia. Este concerto está nucleado, o sea, o elemento principal é as 4 estacións de Antonio Vivaldi, e despois tamén fai unha introducción coa suite Saint Paul
de Gustav Holst. E despois tamén como unha homenaxe a un compositor galego que é Antonio Gaus, tamén vamos a escoitar a suite en estilo antigo. Despois xa comenzará o que é o verdadeiro núcleo do concerto, que serán as 4 estacións, a primeira a primavera, entón, despois habrá a segunda parte, o descanso, despois o verán, o outono e o inverno. Este é un concerto que, bueno, eu desde aquí invito a todos os estradenses a que de fora da estrada, todos aqueles que teñan un amor pola música boa, pola música clásica, pois que é un concerto imprescindible para escoitar. A entrada é 3 euros. Tamén este fin de semana, como sabedes, acaba Carpa Activa, circo itinerante, e acabará o venres en Cora, o sábado en Curantes e o domingo en Souto de Vega. Con estas 3 actuacións acaba este ciclo do circo itinerante, pero dada a aceptación que tivo que se conseguiu a finalidade pola que se contratou este espectáculo, que é levar a cultura aos sitios donde non hai normalmente actividade cultural nas nosas parroquias, pois desde a Delegación de Cultura estamos comprometidos moralmente a repetir esta actividade. Entonces agora, cando termine, pois ponémonos en contacto coa empresa, con Carpa Activa, estudiaremos o calendario para próximas actuacións aquí dentro das parroquias da estrada. Tamén de circo ou outro tipo de... No, este mesmo espectáculo. Foi un espectáculo, evidentemente. É que, bueno, foron a 18 parroquias, e se logramos, pois, a ver, en todas as parroquias, máis menos, pero houve unha entrada importante, a pesar de que moitos días coincideu con neve, con moito frío. Eu asistí, por exemplo, a de Arca e foi impresionante, o sea, non collíamos dentro, prácticamente, non? Despois noutras houve algo menos, pero penso que o do orden das 50 persoas que se pode poñer a unha media de 50 persoas que asistiron ao espectáculo, o cual penso que é unha boa media. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. Galicia estará mañá baixo a influencia dunha potente borrasca centrada ao oeste de Irlanda. Con esa situación agárdanse ceos anublándose progresivamente con precipitacións pola tarde e noite que comezarán polo litoral atlántico estendéndose a toda a comunidade durante prácticamente a noite. As temperaturas mínimas sufrirán un descenso entre lixeiro e moderado, polo que poderá xear no interior. As máximas estarán sen cambios significativos. Os ventos soplarán de compoñente sur, moderados no interior e fortes no litoral e nas zonas altas. A combinación gañadora da Bonoloto de onte, día 12 de xaneiro, é a formada polos números 28, 39, 42, 43, 44 e 48. O complementario o 49 reintegro o número 4. No sorteo da 11, tamén de onte, día 12 de xaneiro, o número agraciado foi o 48.639, 48639. En capítulo cultural achegámonos á Pinacoteca Juan San Martín, xa que hoxe alumnos do Foxo achegábanse para disfrutar de unha mañá de cultura e ao mesmo tempo unha mañá de lecer.
Os alumnos de sexto curso de primaria do Colexio do Ofoxo, acompañados dos seus profesores, visitaron esta mañá a Pinacoteca Juan San Martín, co obxecto de estudar máis polo miúdo a obra pictórica do artista Manuel Fragoso, que está, neste caso, na sede de Reales Seguros da Estrada. Chamado Vida. O Manuel gasta un apelido moi noso, Fragoso. Mais, a outra cara de Fragoso é a súa Fraga. Ese seu universo máxico, ese seu terreo Ricardo, con todo tipo de vivísimas árbores de cores, nadas espontaneamente, libremente, suavemente, poéticamente. Esa tamén é a súa obra. Deixo sentado na tertulia do paseo, atendendo co seu limpo ollar de pintor. Campos, nas vilas, nas cidades, chove nas rúas, nos tellados, nas veredas, pero tamén nos ollos e nos corazóns, nos sentimentos, nas emocións, nos xestos, nas palabras. En definitiva, chove nos versos. A unidade compónse da desordem. Desordenome amor, e dou co punto único do centro dos abrazos. Abraza a desorde das ideas e sei que a unidade se compón. A unidade compónse da desordem. E empezar, e é que dentro de 10 ou 15 anos ou máis anos poder ir aquí e dicir, bueno, nesta sala que se celebra de vez en cando un acto cultural, os primeiros fomos nós, non por ser os primeiros, sino por a honra de participar. Entonces, hacemos entrega entonces deste libro de honra da Pinacoteca, para a Pinacoteca Juan San Martín, e nos puxemos aquí unha dedicatoria. Bueno, empeza así cunha dedicatoria do señor alcalde da Estrada, que pon a sala de exposicións Juan San Martín Cao, centro dinamizador da cultura estradense e lugar de exposición permanente da arte da nosa terra, cos mellores desexos. E está asinado polo señor alcalde da Estrada. E despois ven unha dedicatoria tamén de Xosé Luna, que tamén leo, e di: entón, sen darnos conta, revolucionaredes todos os recursos do universo, portando nas vosas mans luz, paz, xustiza e dignidade. A estrada é estrata, estrada, camiño, o noso camiño, o camiño da vida. E a Pinacoteca Juan San Martín Cao é un faro nese camiño. Xosé Luna. A Estrada, 14 de novembro de 2008. Tamén a dedicada. E nós, entonces, como decía Xosé Luna, por ser os primeiros en inaugurar entonces esta serie de actividades culturais, tamén temos aquí unha dedicatoria e ponemos así: o mellor faro para impedir que os pobres tropecen é unha escola. Coa honra de sermos os primeiros en participar nunha actividade na Pinacoteca Juan San Martín Cao, con agarimo do CEI do Foxo. E temos aquí a nosa dedicatoria. Bueno, pois nada, eu simplemente agradecervos, de verdad que é un auténtico placer que veñades a visitar e se sabedes que este é a vosa casa e que, bueno, que podedes ir cando vos apetezca. Moitas gracias, vale? Unha caixa como esta, con suplementos nutricionais, vacinas e mosquiteiros, pode salvar a vida dun neno durante un ano. Enviar esta caixa só custa 12 euros o mes, 40 céntimos o día. Ti decides como queres axudar. Podes facerte socio ou enviar unha axuda puntual. Pero, por favor, entra en unicef.es ou chama ao 902 31 41 31 e pide información. Precisámoste. Antes da despedida, recopilamos titulares.
dos socios ou dos empresarios que son socios en esta asociación, pois pediron que se fixera unha reunión porque, en fin, querían comentar algúns problemas que hai respecto a isto da crisis. Entonces, pois, creo que o noso deber é convocala, escoitalos e ver se desde a propia asociación pois se pode facer algo. Ben, pois, feito o reconto anual do número de consultas realizadas no Centro de Información ás Mulleres durante o ano 2008, podemos concluir que foron un total de 602 consultas, das cales 561 foron o total de persoas consultantes. Entre elas foron 496. A unidade compónse da desordem. Desordénome, amor. E dou co punto único do centro do sabrá. Abraza a desorde das ideas e sei que a unidade se compón. A unidade compónse da desorde. E punto final, e queremos facelo hoxe con unhas imaxes que nos chegan precisamente dende unha bodega que tenta de abrirse camiño no mundo tan difícil do viño, pero do viño de calidade. É a bodega Terras del Antaño, e aí precisamente está neste momento facendo o traballo de xerencia un compañeiro desta casa, Nacho Costolla. Pois nos achegámonos ata ali para que vostedes vexan unha bodega industrial por dentro, ainda que posteriormente, lóxicamente, no programa do propio Nacho Costolla falaremos do viño e, por suposto, tamén coñecerán máis polo miúdo a bodega. Pero con esas imaxes hoxe queremos poñer punto de final. Saúdos, máis nada, moi boas noites.